Julio Mariño, organizador e principal valedor do torneo, traballa xa dende hai bastantes meses no deseño da que será a quinta edición deste campeonato de fútbol base para categorías Benxamín e Alevín. A chegada da pandemia e as dificultades para poder levar a cabo un torneo destas características, coa presenza de clubs de ámbito internacional, levou a ter que aprazar a súa disputa estes 2 últimos anos. A organización agarda poder agora contar cunha participación duns 60 equipos, sumando as dúas categorías. Ademais dos clubs máis representativos da zona, están confirmados xa equipos como o Celta ou o Deportivo da Coruña, así como o Porto ou o Benfica, o Rayo Vallecano ou o Leganés, entre outros. A prudencia que implica isto do COVID, que non vai a ser de que a mellor os equipos internacionales, sobre todo como os tres de Portugal, o Porto, Benfica, Vitoria de Guimarães e o Rotterdam de Holanda, que están confirmados, pero que non vai haber unhas restriccións que lle impidan entrar no país ou cousas parecidas, non? Libre de mal, pois estarán presentes, e a nivel nacional pois está confirmado o Rayo Vallecano, o Leganés, o Zaragoza, está confirmado o Parque Sol de Valladolid, a Escola Municipal de Arganda. Bueno, aquí a nivel de Galicia pois está o Deportivo Celta, as mellores canteiras do fútbol gallego, non? O torneo volverá a ter un fin solidario, xa que todo o recadado irá destinado á Fundación Aladina, que traballa no cuidado de nenos con cancro. Hai que recordar que na última edición que se pudo facer foi en Rianxo, se lle fixo entrega de 5.120 euros, e no 2020 e 2021 non se pudo facer, pero por rifas que se venderon no 2020, unha vez que se tuvo que suspender, entregámoslle 2.020 euros, e no 2021 sin facer rifas ni nada, pero a devolverme unha agencia de viaxes un dos billetes que tiñamos contratados, que foron 1.035, que tamén foron entregados á Fundación. Como padriños do torneo repetirán José Lu Gómez, capitán do Racing de Ferrol, e Adrián Armental, nas filas do Atlético Sanluqueño, os que se suman nesta edición o recoñecido cociñeiro pobrense Quique Piñeiro. A celebración deste torneo, un dos de maior prestixio dos que se celebran na zona, será posible tamén grazas ás aportacións que realizan ao redor dunhas 100 empresas e entidades colaboradoras coa organización, como é o caso de Gealsa Rianxeiro con Galsa. Sen a súa axuda, a súa celebración sería prácticamente imposible.